A crise social que apague o capital. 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 Que apague o capital. A agresión aos traballadores e traballadoras vai continuar coa aprobación de un decreto para que as mutuas dean altas nas ITES por enfermedades, precipitando a alta de persoas aínda que non estén curadas, con risco para a saúde e pasando por enriba da opinión dos médicos da Seguridade Social. Estas reformas volven a ser un ataque á clase traballadora que vai a provocar máis pobreza, desemprego e desigualdade social mentre seguen aplicando unha política de destrucción de servicios públicos como a sanidade e o ensino e de privatización buscando o beneficio económico dos ricos en detrimento do ben social. O público é servizo, o privado beneficio. O público é servizo, o privado beneficio. O público é servizo,